Bos días a todas. Chámome Isabela e o meu proxecto é unha microeditorial que empezou o ano pasado, que xurdeu dun xeito así un pouco casual, non? Estive bastante tempo convalecente por un accidente e entón, se salía, en ese momento, lín moito máis. E unha amiga brasileira recomendoume, faloume dun escritor brasileiro, Machado de Assis, aquí non é moi coñecido, pero ali é un clásico. E entón vin que a mí o que me gusta é o libro en papel, o libro electrónico, a verdade, pouco utilizo. Entón vin que había obras súas que son clásicos da literatura en portugués que aquí estaban esgotadas. E decidín, aproveitando todo este tempo de tranquilidade, despois veu o confinamento, pois puxenme a traducir o Don Casmurro, porque a traducción que atopei en castelán era un pouco penosa. Pensei que era millorable e estuve como ano e medio dedicada a eso, e cando rematei dixen, vou non publicar, vou reeditalo. E en ese mesmo momento vin a convocatoria de Mega, pedina, recibín a axuda e xa foi o pulo definitivo para botar a andar a microeditorial. Ahora mesmo acabo de sacar o segundo libro, tamén do mesmo autor, porque para min me deixou deslumbrada, e é unha escolma de relatos. É un tipo moi irónico e que eu recomendo abertamente. Entón, o único que eu vendo os libros a través da miña páxina web, Edicións Courel, e tamén en algunha librería que quixo colaborar comigo. E este é o meu proxecto.